Que podemos facer para combater as especies invasoras exóticas? Esta exposición do colectivo ecoloxista ADEGA, instalada nos corredores do Pazo de San Marcos, explícanos, en primeiro lugar, o perigo que supoñen para o noso ecosistema. Merman a biodiversidade e alteran tamén o sustrato en donde se instalan. De maneira, non é só que sexan competitivas coas especies que allí encontren, é que xeneran un ambiente que fai perigoso, que fai difícil para as especies que estaban antes tentar de recuperalo. Composta por 13 paneis, a exposición infórmanos de cales son, de onde proceden, como chegaron a Galicia ou o dano que fan á biodiversidade. Dende a área de medio ambiente da Deputación de Lugo, consideramos que esta é unha acción moi importante porque a verdade é que é increíble a cantidad de especies invasoras que nos rodean e das que moitas veces non somos coñecedores. Polo tanto, agardamos a que esta exposición pues, valga para ilustrarnos sobre o asunto e tratar de preveir o avance destas especies invasoras evitando así os seus perigos. Baixo título, unha invasión silenciosa, a biodiversidade baixo ameaza, a mostra está a percorrer toda Galicia co obxectivo de alcanzar o maior número posible de persoas. Sobre todo, intentando pois, poñer, divulgar non? Pois a problemática que xeneran as especies invasoras no noso medio natural para que a cidadanía coñeza este problema ambiental importantísimo para o noso país. Importante tamén estar atentos aos consellos que podemos aplicar a nivel persoal. Un deles destinado aos peregrinos do Camiño de Santiago. Facemos un chamado a que non traian especies novas á terra, polo menos sin saber, que non leven, que non se transporten as especies. Os seres vivos están aí, están no seu medio, e debemos de respetar esa característica. Pero para coñecer polo miúdo a información que nos trae esta mostra, o mellor é achegarse ata a Deputación. Estará aberta ao público ata o 2 de xullo.